Les ou non les é unha actividade para reflexionar sobre a escolarización nos tempos do Neno Pepe. Neno Pepe era como chamaban a Díaz Castro aquí, no Vilariño. Esta parada faise diante da súa casa. Empregaremos historia, matemáticas, estatística e un pouco de teatro. Supoño que xa saberedes de quen era esta casa, non? Nesta actividade precisamos as tarxetas coas novas identidades, lazos e bigotes para disfrazarnos, a táboa coas porcentaxes de escolarización e a foto de Díaz Castro na escola. Nesta actividade, cada participante recibe un rol, que o convirte nun neno da década de 1920, como foi Díaz Castro. O único preparativo é ter listos os roles que imos repartir, un por cada participante. Temos que repartir tantos nenos como nenas. Témolos ordenados así, alternados, para que saia ben neno-nena. O rol de Xosé María Díaz Castro e o do Morgado hai que repartilos sempre, xa que forman parte da narración da actividade. Os guías agardan ao grupo frente á casa. Cando chegue, un dos guías fai a introducción. Como parte da presentación de información, hai que amusar estatística de escolarización da provincia de Lugo. Podemos comentar como cambiaron os datos ao longo do século XX. Antes de comezar coa actividade, un guía pon as gafas de mestre e reparte os roles entre os participantes. As que reciban rol de rapaza levan un lazo e os rapaces un bigote. Para a actividade, xa temos repartido o grupo entre rapaces e rapazas. Teñen que razoar cantos e cales do grupo irían á escola se fose 1920. Primeiro, que calculen cantos. As porcentaxes din que o 68% dos nenos e o 35% das nenas. Así que se hai 6 nenos, 4 estarían na escola. Se hai 6 nenas, só irían á escola 2. As porcentaxes hai que redondealas xa que non podemos partir a xente pola metade. Xa sabemos cantos estudan. O seguinte paso é decidir quen do grupo dos nenos e das nenas estudaría. Para iso, razoamos pola descripción de cada rol. Por exemplo, o fillo dun emigrante que manda cartos ten máis posibilidades de estudar que o pequeno de 9 irmáns, quen seguramente tería que axudar no campo. Cando decidan que nenos e que nenas estudarían se fose en 1920, póñense co mestre fronte á porta da casa de Díaz Castro para unha foto. Para a conclusión, comparamos o grupo da nosa foto coa de Díaz Castro na escola. A principal diferenza é que sobran as nenas, xa que ían a clases separadas. Outra é que falta o crego, xa que naqueles tempos a Igrexa supervisaba a educación. Para engadir o crego, explicamos que o Xosé María, fillo de escribinte, é Díaz Castro, quen estudou para cura. Quen teña ese rol, poñemos o colar e facemos outra foto de grupo. Como en todas as paradas, recordade que hai que recoller todo o material cando se termine a actividade. Se tedes tempo, podedes empregar estatística de 1930 e 1940 para ir engadindo estudantes á foto, ata que estean todos.